Dende que iba con Lucía, vin que ten a rara costume de dormir abrazada a comida. É unha manía que teño dende pequena. Ceaba moi tarde ata quedar dormida. Ay, canto chequero, ay, canto chequero. Canto, canto, canto. Ay, canto chequero. Es por eso canto esta canción para decirse de corazón. Ay, canto chequero. Todas as mañás temos a costume de dar unha volta polo noso barrio. Broken complex. Buah, neno, ¿cómo tarda mi plus en bajar el chuquel? Ya, chorba, está con la ja del Rich y su puril fumando un canelo. Menudo julay, neno. ¿Quieres pipas? Bute, tía, bute. O barrio nos transforma e cada día é unha aventura emocionante. Emocionante é ver a capacidade que ten Lucía de cambiar en 3 minutos. Sí? Hola, amor. Ao final non podo baixar. Que iso? Teño que traballar no bar. Tamén a extraña manía de sacar 1000 selfies para logo subir un. Por non falar da cantidad de roupa que ten no armario. Nunca se sabe cando unha pode adelgazar de súpeto. Neste mes foi San Valentín. E como novidade, saquei de enriba unha manía que tiña. Como agasallo regalei o primeiro tomo de Dragon Ball. Eu, como ano pasado, pasei un pouco do cabalo. Esta vez regaleille un libro. Pero creo que non o tomou moi ben. Cantas páxinas terá? Ao final Clarice casase con Jacob! Menos mal. A ver, eu terei moitas manías, pero o de Javi Disney é outro tema. Mundo ideal, mundo en el que tú y yo. A ver, a miña nai quería ter unha nena. De feito, ata os 7 anos non souben que era un neno.